A loita dos pensionistas está moi viva na rúa. Dúcias de persoas, non só xubilados, senón tamén traballadores en activo, sumáronse á marcha convocada en Ribeira, como en centos de cidades de todo o país. Motivos para sair á rúa non lle faltan ante os riscos aos que se enfronta o sistema público de pensións. Ante o que está pasando de que os salarios de miseria que están recibindo os traballadores en activo, que despois se acaban en pensións de miseria, todo eso nos leva a reclamar que aumenten aquel das pensións e que ademais non estamos de acordo coa imposición do goberno de subir o 0,25% as pensións ante a miseria de pensións que estamos tendo na actualidade. Acusan o actual goberno de privatizar o sistema de pensións poñendo ao servizo das empresas e obrigando os traballadores a recorrer aos fondos privados para poder ter unha paga o día de mañá. Estánse saltando todas as leyes e normas para arbitrariamente facer a política que a eles lle interesa, que é privatizar as pensións e poñelas ao servicio dos negocios e dos intereses privados. O grito de menos corrupción e máis pensión ou Rajoy ladrón devolve a pensión percorreron as principais rúas do centro ribeirense ata a praza do Concello, onde deron lectura a un manifesto. Xa advirten de que pensan seguir na rúa ata conseguir unha suba digna fronte ao 0,25 aprobado polo goberno.